Imagínate que eres un rapaz de 12 anos, que vive nun pobo ca súa nai, vale? E tes o teu grupo de amigos ali, entón non te importa o resto, tes o teu grupo de amigos. Que pasa? Que con estes amigos pasas todo o verán xogando no bosque, facendo guaridas, etc. Problema, que a un deles agasallanlle unha consola, unha PlayStation. Entón, en vez de xogar ao bosque, agora ide xogar coa consola. Pero tua nai non che deixa ir xogar aí. E di, oye, eso aparva a xente, aparva o cerebro, entón, olvídaste. Que pasa? Que ahora que faz? Ahora tens moito tempo libre, que faz agora esos días? Nada, pois decides volver ao bosque, porque a tua idea é facer unha guarida super chula, super chula, que os teus amigos van deixar de lado a consola e van volver a ir xogar ao bosque contigo. Entón, pois tá iso, pim pam pum, pero de repente lembraste do cadeliño, o que queres moitísimo, que é o can dos veciños. Vale, ese can tens unha dependencia emocional enorme porque o teu pai marchou, vale? O teu pai marchou, está solo ca tua nai, pois que lle chelle moito cariño a ese can, inda que sexa dos veciños, vale? Entón, faz un ascensor, pa o can. Que pasa? Que ese can xa ten dono. E o neno pequeno desa familia chamase Remy, e ese neno de 6 anos pois está enamorado de ti, o que faz cópiao, síguete a todos os lados, todo. Está, que non para contigo. Entón, claro, un día ese neno vai contigo á guarida e dille, oye, Remy, ti non digas nada desta guarida, isto é segredo. E o neno, que se sinte maior, di, vale, pois non lle conta a ninguén. Efectivamente, non lle contou a ninguén. Que pasa? Que un día ese can ten un accidente e o pai dese neno, de Remy, mátao, porque para que non sufra máis, pois decide matalo. Problema, que ti estabas vendo todo e dis, ostras, cos teus problemas e de todo, xa tiñas unha especie de depresión, mais a morte deste can, que era como o que che facía estar estable, acabas derrotado, non lle contas a ninguén, choras todo o rato, decides ir para o bosque. Pero cando ves a cabaña co seu ascensor para o can, entrache algo, entón destrozas todo. Cando acabaches, aparece Remy, o cal non sabe que lle pasou ao can, dixeronlle que marchara, pero non sabe que o seu pai matou o can, sabes? E ti vas, que lle fixeches Por que teu pai fixo eso? Que fixeches? Non sei que tal. Colles un pau, fuma, e daslle a Remy. O rapaz non tiña nin idea, non sabía do que lle estabas falando, pero igualmente recibiu o golpe que lle diches. Ben, a Remy cambioulle a cara porque lle pasou por todos os colores. Tiña así unha raya aquí, e pasou a ser vermello, a morado, azul, a verde, amarelo, marrón, todos os colores. Entón dis, ostras, o que fixen? Levas o rapaz e dis, bueno, ahora que fago? Entre moitas situacións, acabáchelo levando a un burato en medio do bosque, en medio do monte. Que é moi difícil chegar aí, pero ti chegaches co Remy na espalda, así nas costas, e botáchelo ao burato. Ben, volviches, pero o teu reloxo perdíchelo polo camiño, entón, que faz? Volves a por el ou segues? Pois vas ter que seguir, porque de repente a nai de Remy aparece e di, Antón, porque o teu nome é Antón, vale? Antón, viches o meu rapaz? Viches o meu pequerrecho? Viches o meu neniño? Non o vin. Ahora que faz? Todo o pobo ponse a buscar o rapaz. Ti cada día segues con unha sensación de culpa maior, de feito, intentaste suicidar, intentaste matar, porque non podes máis, aparte tua nai xa ten problemas e non lle queres dar máis problemas, que faz? Vale, un día hai unha tormenta tremenda, vamos, chove a cántaros, non para, as casas acaban destrozadas, o pobo en xeral, vale? Entón a pregunta é, que pasou co corpo de Remy? Xa que hubo tantas riadas, que pasou? Ti, que cada día estás máis consumido pola culpa, pola pena, pola desesperación, xa non sabes onde está Remy, xa non sabes, porque o corpo ao mellor aparece no pobo seguinte, ou xusto na metade do teu pobo, non sabes que vai pasar deso. Se queres saber como sigue,
e como sigue a vida de este rapaz Antoine, o que estabas ti sendo o protagonista, xa sabes, tes que ler este libro. Bueno, agora vou vos falar un pouco do seu autor. O seu autor chamase Pierre Lemaitre, que naceu o 19 de abril de 1951 en París. É un escritor francés que deixou unha gran pegada na literatura contemporánea. Inicialmente era un psicólogo, pero despois pasou ao mundo da escritura, da literatura, e convertiuse nun autor moi versátil e moi coñecido, sobre todo en Francia. A súa trayectoria como escritor comezou con publicación de novelas policiais, que destaca pola súa capacidade por construir tramas intrigantes e personaxes complexos. Ben, esta pieza, da que vos falei eu ao principio, e pois introducín, que se chama 3 días e unha vida, foi publicada no 2016. É unha novela que transcurre nun pequeno pobo francés e segue a vida de Antoine, que, é un neno de 12 anos que se ve atrapado nun acontecemento tráxico. Claro, a trama explora a complexidade da alma humana e, pois, ten unha prosa meticulosa. Especialmente a min este libro gustoume. Se che gusta a novela negra, pois recomendo bastante, porque é moi interesante e aparte ten unha trama moi potente, sabes? E ves sempre como vai evolucionando neste caso Antoine, a personaxe principal, psicolóxicamente respecto a este problema. Ata aquí o meu booktuber, espero que vos guste e que teñades ganas de ler este libro. Chao!